A mellor hamburguesa de España faise en Ourense. O seu autor acaba de conseguir un galardón polo que competían 700 participantes. Di que o segredo está na calidade dos ingredientes, todos 100% galegos, desde a carne ata o queixo. Conseguir o premio á mellor hamburguesa de España non é froito da casualidade, ata o máis mínimo detalle importa. Por exemplo, como cociña a carne. Martín faino á brasa, nun camado cerámico. Como unha barbacoa de brasas, pero en versión reducida e pechada por cerámica, que aguanta máis o calor. A plancha eu creo que desmellora moito o sabor da carne. O carbón potencia e cociña dunha forma máis natural. Pero a clave, segundo o chef, está na calidade do produto. O primeiro, a carne da propia hamburguesa. Esta é de bois criados en Sarria. Porque eles seleccionan que partes, que non, cando está óptimo para sacrificar, cando non, seleccionan o que comen pasto, comen de todo. O queixo ven dunha gandeiría de Monforte e a panceta de porco celta, o mesmo que a mermelada que emprega para untar o pan. Solamente confitando a panceta e a cebola durante moito tempo, hasta que os propios azúcares da panceta salen a relucir. O resultado conquistou os padais do xurado fronte a 700 competidores de toda España. Poñer Ourense nun mapa gastronómico ahora mismo, que a día de hoxe o tema da hamburguesa está no seu top de publicidade e boom mundial. Un futuro prometedor para un chef de 29 anos que xa gañara o certame gourmet en 2024.